todas e a todos. Grazas pola vosa asistencia a esta actividade de formación do profesorado que, como sabedes, organizamos desde a CIGA Ensino, desde a SPG e tamén en colaboración co Concello de Santiago. Neste caso, como vedes, ofertamos a posibilidade de facer a actividade desde dúas modalidades, presencialmente e máis por videoconferencia, un pouco para facilitar a vida ao profesorado que vos imos dicir nós, que xa sabedes que moitas veces carecemos de tempo para formármonos, malia que desde a CIGA sempre reivindicamos que poidamos facelo durante o horario lectivo, o certo é que aínda seguimos nesa pelexa, non? Entón, para as persoas que viñestes, que estades aquí físicamente, pois hai unhas listaxes que debedes asinar ao longo do día, durante 4 veces para termos nos control da vosa asistencia e poder elaborar logo o que o tema da homologación da actividade. E para as persoas que estades seguíndonos desde a videoconferencia, pois iso, sabedes que tendes que facer unha conexión, tanto a avaliación que hai ao final da aula virtual, ao final de todas, bueno, de todos os relatorios que están aí expostos, hai un icono dun megáfono e aí teríades que facer, pois iso, unha conexión para valorar a actividade e tamén outra para sustituír o paseo, pois que se fará o roteiro que se fará á última hora da xornada e ao que evidentemente vós pois non ides asistir se estades nas vosas casas, non? Ben, pois feitas esta... Ah, tamén dicir que durante a videoconferencia, se queredes pois participar, facerlle algunha pregunta ao relator, ao final da súa exposición, non tedes máis que levantar a man aí desde o Zoom e xa vos imos dando a palabra. Logo, con respecto a estas xornadas, un pouco así por xustificalas, vos sabedes que desde a CIGA Ensino sempre pretendemos facer unha formación alternativa á que fai a propia consellería, non? Temos sempre unha perspectiva, unhas liñas prioritarias de formación un tanto diferentes ás que oferta a consellería. Tratamos sempre de darlle un enfoque á nosa formación centrado na nosa historia, na nosa cultura, na nosa lingua, na nosa identidade. No caso do Seminario de Estudos Galegos e tamén pola efeméride deste ano, queríamos pois dar a coñecer tanto o propio seminario de estudos como a súa metodoloxía de traballo, que consideramos que foi punteira no seu día, logo xa nos falará tamén Uxío, e que serviu no seu momento, e creemos que serve agora tamén para vincular o alumnado afectivamente ao propio, o que falábamos antes, non? Agora que temos que estar tantas veces sometidas e sometidos como docentes a uns ríxidos currículos que moitas veces non nos deixan pois, nin achegarnos a esa, ao propio, a nosa identidade, como dicía, non? Uns currículos e unhas normas que nos afastan tamén mesmo da nosa lingua. Non sei se vistes dentro das vosas carpetas, hai un libriño que coeditamos, e é sobre a historia externa da nosa lingua, que leva por título A estrela que nos guía e que foi elaborado por Xosé Ramón Freixeiro Mato. Bueno, pois é unha iniciativa entre tantas outras que botamos a andar desde a CIGA un pouco para mitigar esa deficiencia que sabemos que existe pois de tratamento e de coidado da nosa lingua por parte do que é a nosa administración, non? Para as persoas que estades na casa, evidentemente non vos podemos dar de maneira física, pero sabedes que os hai en calquera dos locais das cidades da CIGA Ensino. Non tedes máis que pasarvos por alí, se tedes interese, recollelos. Ben, queremos aproveitar que estamos aquí, pois, un grupo de persoas, de docentes, para facer fincapé na situación actual que estamos padecendo de conflito e de protesta no ámbito do ensino, non? Dicíamos antes que non é o mesmo que faga a formación a consellería que a que a fagamos nós, sempre temos outra perspectiva. Vos sabedes que nas actividades de formación da consellería pois, soe haber cafés, pasteis, pinchos, polvo mesmo. Estas actividades pois, presentadas por nós, xa sabedes que non o hai, máis ben por utilizar un xogo de palabras fácil, en vez de pinchos, a nosa función é a de pinchar. Vale, a de un pouco tratar de servir de acicate ao profesorado para trasladar pois, que estamos nunha situación ante a que consideramos que debemos rebelarnos. Estamos falando, como xa ben entenderedes, do que é este recente, bueno, acordo que asinou unha minoría sindical. E que significou, bueno, que non se acada ningunha mellora para as nosas condicións laborais, nin para o que ten que ver co horario, nin para o que ten que ver, pois, iso, con ningunhas condicións, a reducción da burocracia, ou a ratios, ou mesmo aquel aspecto que, como sabedes, meteron a modo de cebo nese acordo, que son esa esmola de retribucións, non? Ben, ante esta situación, como ben sabedes, xa houbo convocatoria de folga o día 24 pasado, tamén durante esta semana estivemos recollendo mobilizacións nos centros, fotografías de protesta que demostraron un pouco que a situación de saturación do profesorado. Vale, e durante este mes de novembro, que queremos en chamar mes de loita, pois sigue habendo mobilizacións a que vos convidamos a secundar e a apoiar, non? Sabedes que o día 24, pois hai en todas as cidades unha concentración ás 7 da tarde, nas sete cidades, o día 19 cunha manifestación nacional e o día 28 unha nova convocatoria de folga. Pois iso, desde a CIG Ensino queremos aproveitar iso que estades aquí congregados e congregadas e animarvos a que participedes, porque entendemos que por moito que nos chamemos é fundamental que vos secundedes, senón nada se pode mover e a Consellería entendería que este acordo pois, é no suficiente e ben nos chega. Cousa que día a día palpamos nos centros non é certa en absoluto. Ben, pois feita esta pequena paréntese, aí coméndolle un pouco o tempo ao noso compañeiro, imos dar pé a inauguración destas xornadas de historia, destas terceiras xornadas. Como dicía, quen se vai encargar de inauguralas é Uxío Breogán Diéguez Ezequiel. Uxío é doutor en Historia pola Universidade de Barcelona, é profesor da Universidade da Coruña, na que dirixe a cátedra de Memoria Histórica. É cofundador e director desde o ano 2003 de Murguía, revista galega de Historia, así como autor de numerosos libros como a Asamblea de Concellos de Galiza pro Estatuto, do ano 2002, Álvaro de las Casas, Biografía e Documentos, publicado en Galaxia no 2023, Alexandre Bóveda, nos seus documentos, Difusora Ideas no ano 2008, o nacionalismo galego a quen e alén do mar, 1936-1975, do ano 2015. Tamén foi coordinador e coautor doutras obras colectivas como As Irmandades da Fala, Reivindicación Identitaria e Activismo Sociopolítico-Cultural no primeiro terzo do século XX, publicado en Laio Vento no ano 2016. Tamén de Repensar Galiza, As Irmandades da Fala, do Museo do Pobo da Xunta no 17, a identidade galega no mundo da globalización, Sociedade, Lingua e Cultura, do Museo do Pobo no ano 2021, Nacionalismo na Península Ibérica a principios de século, na Universidade de Nevada, ou a Transición en Galiza, en Laio Vento do 23. É colaborador asiduo da CIGA, en concreto da CIGA Ensino, a quen sempre por sistema lle di que sí, cousa que queremos agradecer tamén públicamente, e agora xa sin máis imos lle dar a palabra, vainos falar da creación, desenvolvemento e significación do Seminario de Estudos desde o 23 ao 36. Moitas grazas, Uxío. Bon día a todas e a todos, tanto ao público aquí presencial como que telemáticamente nos segue. Moitas grazas a Ana por esta presentación que vén de realizar e, como sempre digo, para min a CIGA Ensino é a miña casa, eh? O meu pai era militante da CIGA Ensino, xa no seu día da UTEG, e me criei nesta casa e outras dos arredores, eh? Entón, á súa vez, a CIGA Ensino é o meu sindicato. Nesa orde de cousas, sempre é un placer aquí estar presente ao chamado da CIGA, do noso sindicato. E hoxe o facemos xustamente, e teño que recoñecer entre paréntesis que ando algo canso, aparte de que trallo tomada a voz, porque onte aínda estaba acabando de dar unha conferencia ás 10:30 da noite en Vigo, e aínda tiven que vir para Compostela, co cal o cansanzo se vai arrastrando. Aínda así, agardo que podamos desenvolver o tema que se nos encarga con relativa fluidez. Grazas, Marcos. Bueno, antes de nada, unha consideración, e é que si falamos do Seminario de Estudos Galegos e da súa creación, temos que atender, antes de nada, A un contexto social, político, da Galiza do primeiro terzo do pasado século XX, onde se está a desenvolver un proceso, diríamos, de construcción nacional. Un proceso a partir do cal encher de contido a todos os niveis, en clave nacional, o noso país. E eso implicaba institucionalmente dotar a Galiza dunha rede institucional, neste caso no ámbito científico, da que carecía. En clave nacional, non había, estrito senso, unha universidade galega. Había unha universidade aquí, en Santiago de Compostela, que sería criticada polas Irmandades da Fala por non ser unha universidade que se desenvolvera en lingua galega, é dicir, na lingua propia do noso país, e que fose en todo caso unha universidade que centrara o día a día dentro das súas materias, dos seus seminarios de extensión escolar, etcétera, centrada como institución no propio país. Iso non existía. E diante diso hai que entender que uns poucos profesores, catedráticos universitarios, á cabeza destes na Universidade Compostelá, Armando Cotarelo Valledor e Salvador Cabeza de León, tentan estimular a unha parte do estudantado, do alumnado co que contaban. No caso de Cabeza de León falamos de estudantado da Facultade de Dereito, no caso de Cotarelo Valledor, catedrático de Lingua e Literatura, docente en Filosofía e Letras, estimular, dicía, ao seu estudantado en ambas facultades para dar lugar, dunha maneira ou doutra, a unha institución, a unha entidade a priori, que puidera encher esa lagoa que estaba a deixar a Universidade de Santiago de Compostela nesa clave de construcción nacional. Ese será o Seminario de Estudos Galegos a partir do outono de 1923. Pero antes de chegar aí hai que facer algunha outra consideración. E é que dentro dese proceso de construcción nacional no que agora cronolóxicamente nos centramos en 1923, hai que decir que arranca institucionalmente coa creación, coa inauguración da Academia Galega, Real Academia Galega, aquilo de real por imperativo legal, que arranca en 1906 a súa andaina. E para entender que aquela institución nace como a maior institución científica centrada na cuestión lingüística, no estudo do idioma e co tempo na súa normativización, hai que dar conta de como desde a emigración se crea esa entidade iniciadora da academia que financia o que logo vai ser a propia Academia Galega con sede na cidade da Coruña. 1906. E entre 1906 e 1923 vai haber outra serie de entidades, institucións que se irán creando. Algunhas de pouco percorrido, pero que están na antesala do que acabaría sendo a creación do Seminario de Estudos Galegos. Nese sentido, quero referir o que foi a Xuntanza de Estudos e Investigacións Históricas e Arqueolóxicas que impulsa co seu estudantado de ensino secundario o catedrático de ensino medio Antón Lousada Diéguez en Pontevedra. Esta institución é a que inmediatamente nos di, entre outros, Filgueira Valverde e Luis Tobío, é a antesala do que logo será o Seminario de Estudos Galegos. Xosé Filgueira Valverde sería alumno de Antón Lousada Diéguez e coñeceu de primeira man esta entidade, a Xuntanza de Estudos e Investigacións Históricas e Arqueolóxicas, porque participou daquela experiencia. E logo participaría, unha vez xa na Universidade de Santiago, Filgueira Valverde, con Tobío, etcétera, dese Seminario de Estudos Galegos e, nomeadamente, da súa creación. <coughs> E para finalizar este preámbulo, hai que ter presente que en 1916 están nacendo as Irmandades da Fala. A primeira, efectivamente, nace na cidade da Coruña, na primavera de 1916, e logo a partir de aí seguen nacendo outra serie de agrupacións irmandiñas, de Irmandades da Fala, polo longo e ancho do noso territorio e alén mar, porque efectivamente, mesmo en Portugal, pero en todo caso alén mar, dentro da comunidade galega expatriada, concretamente en América do Sur, efectivamente tamén se vai ver con grande simpatía a creación daqueles agrupamentos que nacen arredor da defensa do noso idioma e da procura da legalización do noso idioma, e non só. E que terán a partir declaradamente, de maneira explícita, de 1918, un programa neta e explícitamente nacionalista. As Irmandades da Fala, en grande medida, van a estimular esa serie de institucións de carácter patriótico, esas entidades que enchan de contido esa Galiza do futuro que están a construir. E non podemos entender de ningunha maneira a Galiza do primeiro terzo do pasado século sin o esforzo extraordinario militante das xentes das Irmandades da Fala dentro das distintas tendencias que convivían nas Irmandades da Fala, cuestión magníficamente estudada por Xusto Beramendi e por Xosé Emilio Insua, a realidade é que o común denominador de carácter nacionalista das Irmandades da Fala vai ser fulcral para que efectivamente se vayan creando esa serie de institucións e á cabeza no ámbito científico o Seminario de Estudos Galegos a partir daquel outono de 1923. Cotarelo Valledor e Cabeza de León, non en van, son militantes destacados, activistas destacados das propias Irmandades da Fala. Actuarían nese sentido como ariete das xentes das Irmandades dentro do profesorado nacionalista, do escaso profesorado nacionalista que daquelas había nesa Universidade de Compostela. E eles mellor que ninguén sabían a carencia, a falta que había de práctica nacional galega, vamos a decir, dentro dese ámbito universitario. Naturalmente as cousas cambiarán co paso dos tempos logo da dictadura franquista, non? Afortunadamente, hoxe, dentro da Universidade Galega, son tres, a da Coruña, a de Vigo e a de Compostela, non son poucos, non son poucas as docentes e os docentes que creen neste país e que traballan en favor do mesmo, estimulando tamén o alumnado para que se sume, como se fai desde secundaria e mesmo en tempadas, digamos, en niveis educativos como pode ser primaria, digamos, bueno, pues para que o alumnado visualice e se sume claramente ao que ese proceso de construcción nacional do que estamos a falar e do que estamos a referir. O nome de Seminario de Estudos Galegos parece que se lle debe, segundo nos ten referido a través das súas memorias neste caso, Luis Tobío, a Armando Cotarelo Valledor. Armando Cotarelo Valledor regularmente tiña na súa casa reunións con ese estudantado que de maneira gradual se iría sumando a esa proclama en favor desa institución académica, científica máis que académica, científica, en favor do recoñecimento, do coñecimento e o recoñecemento da Galicia en canto que nación. Cotarelo Valledor vai ser o que na antesala dese 12 de outubro de 1923, onde se reunirán na casa de Ortoño, na que parte da súa nenez pasara Rosalía de Castro e onde esas primeiras persoas que van dar lugar ao Seminario de Estudos Galegos se reunirán simbólicamente en lembranza da propia Rosalía de Castro. Aquelas tres persoas que quero aquí referir, que a pé de camiñada saen de Compostela e van á casa de Ortoño para lembrar a figura de Rosalía e simbólicamente un 12 de outubro naquela casa de infancia de Rosalía poñen o inicio da historia do Seminario de Estudos Galegos, sería o propio Tobío, pois Tobío, o propio Filgueira Valverde e, por outra banda, Fermín Bouza Brey, que moitas veces nos esquecemos de referilo. E Cotarelo Valledor será xustamente o primeiro presidente do Seminario de Estudos Galegos. Entre o 1923 e o 1925, Armando Cotarelo Valledor asumirá a máxima representación do Seminario de Estudos Galegos. E vai ser clave que un catedrático da súa talla, da súa dimensión, asumira a presidencia do Seminario de Estudos Galegos, porque máis alá do nome, se aquilo exclusivamente estivera conformado por estudantado universitario, cando menos nos primeiros anos non tería dado a adhesión, como así foi, de aqueles máis destacados intelectuais da Galiza daquela altura, porque estes estudantes daquelas, Tobío, o caso de Filgueira ou o caso de Bouza Brey, non tiñan unha proxección que fixera que aquel proxecto puidera sumar a quen xa comeza a sumar desde primeira hora. Quero aquí, por exemplo, referir como o primeiro e principal teórico do nacionalismo galego, catedrático en magisterio en Ourense, Vicente Risco, autor da teoría do nacionalismo galego nos anos 20 das Irmandades da Fala, <coughs> disculpade, Se suma a inicios de 1924 ao Seminario de Estudos Galegos. É lóxico pensar que nen o propio Risco ou Otero Pedrayo, entre outros, o propio Lousada Diéguez, etc., se terían sumado aquel Seminario de Estudos Galegos duns rapaces, duns estudantes. Naquela altura estamos falando de que, ademais, nas primeiras mencións que se fai ao Seminario de Estudos Galegos, é lembrado como o Seminario de Santiago. Non é aínda, digamos, unha institución recoñecida como tal de ámbito nacional. Estamos falando de unha entidade de carácter a priori local, igual que sucedía co Instituto de Estudos Coruñeses, que se entendía que era contemporáneo seminario, en canto ao nacimento se refire, unha entidade de carácter local, coruñesa. De algunha maneira, se contrapón o seminario desde o primeiro momento, eso sí, ao Instituto de Estudos Coruñeses, en canto que desde as Irmandades da Fala se fará mención a que si ben o Instituto de Estudos Coruñeses viña a escribir todos os traballos que publicaba e as súas intervencións todas se realizaban en español, o Seminario de Estudos Galegos xa comeza, non na súa totalidade, todo hai que dicilo, a empregar a lingua galega en boa parte do que eran as súas intervencións públicas, as súas actividades públicas e as súas primeiras publicacións. Estas maioritariamente sí que escritas en lingua galega. Pero realmente hai un proceso de maduración, como non podía ser de outra maneira, entre o 1923 e finais da década dos 20 desa institución. Pero xa digo, a tal efecto central, a quen está a ocupar a presidencia desa institución? E quen é quen sucede a Armando Cotarelo Valledor a partir do 25? Bueno, pois a partir do 25, que Cotarelo Valledor marcha como académico, como docente a Madrid, desde a Universidade de Compostela, como catedrático de Lingua e Literatura, é sucedido por Salvador Cabeza de León, é dicir, ese outro integrante dese binomio que decimos que foi clave para a creación do Seminario de Estudos Galegos. <coughs> Por rematar, o que é a nómina de presidentes do Seminario de Estudos Galegos até 1936, o terceiro presidente do Seminario de Estudos Galegos sería Luis Iglesias. E logo, a súa vez, Luis Iglesias sería sucedido por Ramón Otero Pedrayo na primavera de 1936. E non puido exercer como tal presidente do Seminario de Estudos Galegos porque o 18 de xullo do 36 hai un golpe militar que intercepta e anula todo ese proceso de construcción nacional, ese proceso democrático republicano que se estaba a desenvolver, para o noso caso, en grande medida en clave nacional, con epicentro no Partido Galeguista, ese partido sucesor das Irmandades da Fala, desde 1931. Diso falaremos agora a continuación. Nas páxinas, en todo caso, de A Nosa Terra, é dicir, do voceiro das Irmandades da Fala, desde novembro de 1916, as Irmandades da Fala nacen na primavera do 16 e se dotan de un voceiro, A Nosa Terra, desde novembro de 1916, desde aquel mesmo ano. E nas páxinas de A Nosa Terra, desde o 1 de decembro do 23, tendo nacido o 12 de outubro de 1923, formalmente o Seminario de Estudos Galegos, xa, como digo, desde o 1 de decembro do 23, desde a nosa terra, as Irmandades da Fala saúdan o lanzamento e a creación do seminario. Cal é a perspectiva? Cal é a valoración en grande medida dese seminario, desa iniciativa diante do seu nacemento por parte das Irmandades da Fala, onde a maior parte dos seus cadros xa eran xentes nacidas a finais do século XIX, primeiros do XX, etcétera? Os principais cadros. Bueno, pois vamos trasladar agora unha referencia, insisto que desde a nosa terra nos chega para vermos cal é esa percepción do Seminario de Estudos Galegos. Dice na nosa terra, este seminario promete ser un centro, e resumo, para o fomento e cultivo non somente da literatura rexional, se di aínda desde as Irmandades da Fala, senón tamén para as ciencias históricas e para o desenvolvemento da vida galega nun amplo orde cultural. Ademais de estar presidido por un home cultísimo, por iso digo isto clave, se está referindo a Cotarelo Valledor, de verdadeiro valer e fondamente galeguista, ten entre os seus socios de todas as clases o máis florido da mocedade galega. É un seminario de xente moza que sinte arder no seu peito o amor ao ideal dun glorioso rexurdimento da nosa Galiza. 1 de decembro de 1923. Aínda a terminoloxía empregada polas irmandades non é exclusivamente, desde a perspectiva patriótica, non é o termo nacionalista o que impera. Aínda o termo rexionalista está presente polas páxinas da nosa terra. Aínda que desde 1918, como ben sabemos e como abondosamente ten traballado Xusto Beramendi, aquela primeira asamblea nacionalista, así denominada a de Lugo, 1918, dará lugar a aquel manifesto que digan as Irmandades da Fala de hoxe para sempre nomeámonos nacionalistas galegos porque a verba rexionalista non encerra e acolle, non, os nosos sentimentos, as nosas aspiracións, etc. Pero aínda a palabra rexionalismo, rexionalista, etc., están estos termos presentes no discurso das Irmandades da Fala neste seu primeiro período histórico. E desde as Irmandades da Fala, incluso nesta altura xa, se vai a contrapor a creación e as primeiras actividades do Seminario de Estudos Galegos e o que o Seminario de Estudos Galegos puidera dar lugar frente á Real Academia Galega, nun momento no que acababa de falecer, todo hai que dicilo, Manuel Murguía, de tal modo que a Real Academia Galega estaba, segundo as Irmandades da Fala, pois non só nun impás, sino nun momento de menor, vamos a decir, actividade, por non decir de escasa actividade. Nesa orde de cousas, desde a nosa terra igualmente, o propio 1 de decembro do 23 xa se di: ogallá que en todas as cidades galegas se reunise coa mesma fe e co mesmo ideal todos os rapaces que valen algo para contribuir co seu esforzo ao adianto rápido da vida científica da rexión, servindo tamén de estímulo e acicate para esa nosa Academia Galega que tanto podía facer e que non fai. Hai un outro treito que escollo da primavera do 24, é dicir, apenas 5 meses despois, 5 ou 6 meses despois, onde a súa vez se di desde as páxinas da nosa terra: Seguimos con verdadeiro interés e compracencia o labor meritorio que se realiza desde o Seminario de Estudos Galegos e somentes lamentamos que non se dé aos seus traballos maior expansión, dando a coñecer no resto de Galiza e máis aínda vendo a inercia da Academia a que vén a sustituir con extraordinaria ventaxa o seminario compostelán. Volve outra vez a falarse, digamos, dese radio de acción que sería de ámbito local compostelán, aínda o seminario dos mozos e de algunhas mozas, como vén de presentar magníficamente a nosa colega e amiga Aurora Marco nun seu excelente libro. A aposta que se facía desde o Seminario de Estudos Galegos, desde as Irmandades da Fala, sería nese sentido absolutamente clara. Aquela institución pasaba a ser a institución científica das Irmandades para encher esa lagoa que criticaba que existía en relación ao día a día da Universidade Compostelá. E nesa mesma liña, as páxinas da nosa terra expresarían a ledicia que sentían polo feito de que comezaran, e isto é importante dentro dese proceso de construcción nacional, as deputacións galegas a apoiar económicamente o Seminario de Estudos Galegos. Concretamente, a primeira que temos rastro, a primeira das deputacións que achega unha subvención ao Seminario de Estudos Galegos é a Deputación da Coruña en 1926. É dicir, 2 anos e pico despois da creación, prácticamente casi 3 anos despois da creación do propio Seminario de Estudos Galegos. E que nos din as Irmandades da Fala a través das páxinas da nosa terra? Con un patriotismo exemplar e unha vontade meritoria, os rapaces do seminario siguen sendo os novos, siguen sendo rapaces para as xentes das Irmandades da Fala, baixo inspiración dos mestres Cabeza de León e Cotarelo, veñen realizando traballos de cultura galega, de investigación, de estudo e de exaltación do sentimento galego, así como da personalidade de Galiza, realmente extraordinarios. O Seminario de Estudos Galegos non defraudou de outra maneira nos seus 3 primeiros anos e de aí en diante, pero estamos ahora situados no 26, non defraudou de ningunha maneira ás xentes das Irmandades da Fala. A confianza depositada desde as Irmandades da Fala desde o inicio do nacemento do Seminario de Estudos Galegos non se vai ver traicionada nese sentido desde o Seminario de Estudos Galegos. Aquela aposta das Irmandades da Fala traduciríase na participación cada vez máis intensa dos principais cadros das Irmandades no Seminario de Estudos Galegos. Xa citaba anteriormente o caso de Lousada Diéguez, o caso de Vicente Risco, etc. Nesa altura na que xa estamos cronolóxicamente situados, no 26, xa están debuxadas de maneira absolutamente clara as distintas seccións a partir das que se articula o Seminario de Estudos Galegos. Son 12 as seccións. E a cargo desas seccións Entre outras, pois a de prehistoria e arqueoloxía ou a das ciencias sociais, economía. Á frente desas seccións van a estar, volvemos outra volta, como apoio central para que o Seminario de Estudos Galegos colla aínda máis corpo, xa figuras das Irmandades da Fala de especial relevo. Entre outros, o caso de Otero Pedrayo que citei, o caso de Risco, o caso de Florentino López Cuevillas, central no que a pesquisa arqueolóxica e prehistórica do noso país, en clave atlantista, en clave celtista, ou o propio Castelao. E xunto a estes <coughs> membros <coughs> disculpade, fundadores do Seminario de Estudos Galegos, como sería o caso de Filgueira Valverde e Lois Tobío. A partir desas seccións se crearían á súa vez grupos de traballo, grupos de investigación. E eses grupos de investigación á súa vez contribuirían, dado que estaban formados por cadros das Irmandades da Fala, nacidos a finais do XIX ou moi primeiros do XX, con estes novos membros do galeguismo, que á súa vez foron os que incentivaron os seminarios dos galegos, que farían eses grupos de traballo? Pois compactar a formación de carácter galeguista e incluso discurso deses máis novos, vamos a decir, co tempo cadros do propio galeguismo, que se empaparían, se enchouparían dese sustrato patriótico deses vellos cadros do galeguismo. E desde a emigración máis consciente en clave patriótica, igual que sucedera coa Academia Galega, igual que sucedera cando se creara aquela entidade iniciadora da Academia e se achegaría diñeiro para crear a Academia Galega en 1906, sucedería algo semellante, aínda que un tanto máis tardíamente, co Seminario de Estudos Galegos, digo algo semellante, e sería o seguinte: se acabaría creando unha entidade que se denominaría Institución Cultural Galega da man fundamentalmente de xente que estaba no tecido asociativo militando xa en clave nacionalista, incluída aquí as xentes da Sociedade Nacionalista Pondal, a redista ou independentista Sociedade Nacionalista Pondal, cos que eu afortunadamente cos últimos que viviron da Sociedade Nacionalista Pondal tiven a honra de entrevistarme entre Bos Aires, Mar del Plata e demais. E comentaba Bernaldo Souto, comentaba Ricardo Flores, como para eles, cando souberon a través das páxinas da Nosa Terra da creación do Seminario de Estudos Galegos, pensaron desde o primeiro momento en crear unha entidade que puidera achegar fondos, que puidera colaborar con as publicacións e cos traballos, así en xenérico decían, do Seminario de Estudos Galegos. Bueno, pois esa será esa institución cultural galega presidida polo militante da Sociedade Nacionalista Pondal, poeta, ao que ten dedicado a súa tese de doutoramento Miro Villar, Antón Zapata. A independentista Sociedade Nacionalista Pondal afirmaría no 1926, concretamente en febreiro, no número 2 da recén inaugurada publicación A Fouce, que o Seminario de Estudos Galegos era xa unha prestixiosa entidade dirixida, din textualmente, polo catedrático da Universidade de Compostela, Salvador Cabeza de León. E coa cronoloxía que estamos aquí referindo, cómpre, contextualizando, non deixar escapar un dado central, e é que o Seminario de Estudos Galegos nace cando vén de iniciarse en setembro a dictadura de Miguel Primo de Rivera. E, en consecuencia, a maior parte da historia do Seminario de Estudos Galegos se desenvolve nun tempo de dictadura. 1923, como ben sabedes, e seguramente máis de un a máis de un seredes profesores de historia no ensino secundario e o desenvolveredes nas vosas aulas, en todo caso, setembro do 23 até 1929 /31 é un tempo que se desenvolve entre a dictadura de Primo de Rivera e aquela dicta blanda, máis dictadura tamén, de Berenguer. É dicir, é un tempo onde realmente o Seminario de Estudos Galegos, facendo parte como facía do tecido patriótico galego, vai ser, digamos, van ser seguidos os seus pasos. Por todo o que teña que ver coa dictadura, de tal modo que, igual que a nosa terra vai ser visada pola censura militar, non todas as actividades do Seminario de Estudos Galegos que con normalidade sin dictadura se terían desenvolvido, se desenvolverán. E en todo caso, a nivel social tampouco haberá un clima que favorecera que o Seminario de Estudos Galegos aínda tivera maior corpo do que tivo, aínda que non é menor o corpo que efectivamente a partir desas dúas 12 seccións iría collendo efectivamente o Seminario de Estudos Galegos. Mais en todo caso hai que remitir xa ao tempo republicano para ver publicacións <coughs> de especial relevancia, un pouco dando xa un salto por cuestións, verdade, temporais. Canto teríamos? Ata menos cuarto, é dicir, 5 minutos, basicamente, máis menos. Sí, podo aí gañar un poquiño, vale. Bueno, pois en todo caso, temos xa dando un saltiño que situarnos na década dos 30 para referenciar obras de grande relevo do Seminario de Estudos Galegos sobre o tempo e o traballo e a dinámica de investigación que se foi desenvolvendo na década dos 20, sí, pero que van florecer esas investigacións e que públicamente xa van coller un corpo extraordinario na década dos 30. Antes de remitir a unha delas que particularmente veu a ser, digamos, o máximo exponente das publicacións do Seminario de Estudos Galegos, hai que decir que o Seminario de Estudos Galegos comeza a desenvolver unás xeiras, unhas campañas de investigación polo longo e ancho do noso país, dedicadas a radiografar as comarcas galegas, toda a súa riqueza cultural, amplamente entendida, tanto material como inmaterial. Nesas campañas se lle dá especial importancia a todos os restos prehistóricos, a todo o mundo castrexo, a partir do labor de López Cuevillas, que efectivamente estimula diversas campañas específicas de excavacións arqueolóxicas, e, digamos, o grande pai da investigación arqueolóxica galega, por moito que con anterioridade debemos de lembrar figuras como Maciñeira, etcétera, etcétera, xa desde finais do XIX, pero en todo caso desde a perspectiva máis científica, máis innovadora, máis moderna, é López Cuevillas desde o Seminario de Estudos Galegos quen inaugura esa arqueoloxía moderna e científica propiamente galega. Sabemos, e podemos discutir longo e tendido, que sería a cuestión do celtismo debatíbel, non naqueles tempos, sí co paso das décadas, sobre todo a partir do franquismo, pero a cuestión é que o epicentro de López Cuevillas e súa dinámica investigadora no referido á arqueoloxía, o epicentro está marcado no atlantismo, no? E neses estudos comparativos que se realiza entre Galiza, Irlanda, Bretaña, etcétera. E iso ten que ver co sustrato tamén ideolóxico político do propio nacionalismo galego das Irmandades da Fala, non? Non vou seguir nesa liña porque senón acortamos tempo referido a esta recta final en relación ao Seminario de Estudos Galegos. Pero decía que na década dos 30, a partir sobre todo da proclamación da Segunda República, 14 de abril de 1931, o Seminario de Estudos Galegos xa vai procurar que aquelas investigacións que estivera desenvolvendo e outras novas vayan dando lugar a publicacións monográficas máis alá do que eran os seus cadernos, os seus informes que iría gradualmente desenvolvendo desde primeira hora e onde veremos que se publican cantidade de traballos de carácter etnográfico, de recuperación, como decía, de patrimonio cultural, material, inmaterial, etcétera. Dentro desas campañas que decía a pé de digamos, de chan desas campañas investigadoras hai que dar lugar a o que daría, digamos, a publicación de Terra de Melide en 1933. Un traballo intensísimo arredor daquela bisbarra, daquela localidade bisbarra galega, onde efectivamente se daría lugar a unha síntese, xa non lembro agora as páxinas, pero debe de andar polas 500 páxinas aproximadamente aquela publicación, onde desde o patrimonio material e inmaterial, patrimonio cultural, até a economía, pasando por cuestións de carácter antropolóxico e demais, desfilan polas páxinas daquela obra, Terra de Melide. Terra de Melide, publicada no 33, como decía, e que logo, até onde eu lembre, deu lugar até os nosos días a dúas reedicións. Da man, me parece as dúas, se non me equivoco, de a desaparecida editorial Edicións do Castro. Teño agora dúbida de si as dúas, unha cando menos sí e outra teño agora, me parece que foi a través do estudos de Melide, me parece a segunda, unha a través de Edicións do Castro e a outra a través desta entidade de ámbito local tan interesante. Logo, para agora sí, xa rematar, dúas cuestións que me parecen importantes para observar a aportación, a chega do Seminario de Estudos Galegos a ese proceso de construcción nacional, máis alá incluso do que a priori lle correspondía. A priori, a Academia Galega estaría encargada de dar lugar a unha normativa para a lingua galega, pero non é menos certo que o Seminario de Estudos Galegos toma a dianteira e efectivamente vai dar lugar a, concretamente o 15 de outubro de 1933, igualmente, cando se viña de editar Terra de Melide, a unhas normas básicas, concretamente así denominadas normas para a unificación do idioma galego, que vai seguir de inmediato a partir do 34 o Partido Galeguista a través do que é o seu boletín, igual que o fora das Irmandades da Fala, desde o ano 31, desde decembro, bueno, desde xaneiro do 34 realmente, <coughs> do Partido Galeguista, a nosa terra. A nosa terra vai trasladarnos xustamente no ano 34 como vai filtrar todos os textos, xa así moi modernamente, desde a perspectiva normativa, dando lugar a que todos estes acaben estando estandarizados a partir desas normas para a unificación do idioma galego, así aprobadas o 15 de outubro, como decía, de 1933 polo Seminario de Estudos Galegos. E logo, por outra banda, dentro desa maduración do nacionalismo galego naquela altura, xa como Partido Galeguista desde decembro, desde o 5 e 6 de decembro, na sétima Asamblea Nacionalista de 1931, se vai procurar que aquel galeguismo, aquel nacionalismo galego teña unha maior relación, un maior vínculo co nacionalismo vasco e catalán renovando o que fora a Triple Alianza de 1923, que este ano vimos de celebrar o seu centenario. Unha década despois, 1933, igualmente, o Partido Galeguista vai dar lugar, 25 de xullo, Día da Patria, asinado aquí en Compostela, a un manifesto xunto ao nacionalismo vasco e catalán de creación do que vai ser Galeusca, con Z, a partir do que se denomina Pacto de Compostela. E onde se asina ese documento? Podía ser na sede do Partido Galeguista en Compostela, pero onde se asina é no Seminario de Estudos Galegos, recoñecendo xa, de maneira clarísima, que viña a ser a maior institución científica galega e, vamos a decir, a maior institución propiamente dita non partidaria do nacionalismo galego naquela altura, que lle daba tamén pois unha cobertura de carácter, vamos a decir, institucional, xa digo, a falta de institucións nacionais, stricto senso galegas oficiais, o Seminario de Estudos Galegos lle daba esa cobertura, ese arroupe a ese pacto de Compostela ou Galeusca, 25 de xullo de 1933. Non vou aquí trasladarvos as palabras textuais de como lembraba, por exemplo, Álvaro de las Casas, que teño, como refería anteriormente Ana, biografiado no ano 2003, e que nos fala de como foi ese momento de firma no Seminario de Estudos Galegos do que foi o Galeusca, pero é unha referencia interesante en todo caso. A cuestión é que non hai que perder xa por último de vista o seguinte. 1933 dá lugar a outra serie de iniciativas extraordinarias dentro do galeguismo e do propio Seminario de Estudos Galegos, pero en novembro daquel ano hai unhas novas eleccións ao Parlamento Español que gaña a Confederación Española de Derechas Autónomas, verdade? A CEDA E implica que, en grande medida, quede conxelado todo ese proceso de, vamos a decir, engorde, de ampliación dese tecido patriótico, dese tecido galego, dese tecido galeguista, e isto lle afecta a todas as entidades que fan parte desa constelación que xira arredor das Irmandades da Fala. As Irmandades, desde logo, e tamén ao propio Seminario de Estudos Galegos. Con todo, hai que decir que a partir de febreiro do 36 se relanza ese proxecto de construcción nacional e se retoma o que foi o proxecto. digamos, central do galeguismo, do nacionalismo galego no tempo republicano. E me refiro á aprobación para Galiza dun estatuto de autonomía, o que implicaría que Galiza contara cun executivo galego a partir dun parlamento galego, que houbera efectivamente un ensino no que en galego se desenvolveran as aulas, se non a totalidade, boa parte destas, onde tiveran a obriga os funcionarios, fundamentalmente funcionarios e algunhas funcionarias, que tiveran a obriga de coñecer a lingua galega e que ningún administrado, ningunha administrada fora marxinado por empregar o idioma propio do país, etcétera, etcétera, etcétera. Ese proceso se relanza a partir das eleccións de febreiro do 36, onde, a cambio de que se marcara a data para que se desenvolvera o plebiscito do Estatuto de Autonomía, a cambio de iso, o Partido Galeguista entra no que é a Frente Popular, digamos, nesa coalición de organizacións eminentemente de esquerdas. Eso tamén nos sitúa desde a perspectiva político-ideolóxica ao Partido Galeguista onde realmente estaba situado, non precisamente na dereita. E iso é o que dá lugar incluso a que houbera esas dúas escisións tan magníficamente ben estudadas por Xusto Beramendi, a da dereita galeguista con epicentro en Ourense e a de Pontevedra. Non desenvolverei en maior medida esta cuestión. O tema é que cal é a proposta do nacionalismo galego en relación ao Estatuto de Autonomía ou en relación á propia autonomía galega. Bueno, pois é a proposta que en maio do 31 asina o Seminario de Estudos Galegos baixo o nome, baixo a denominación de Anteproxecto de Estatuto da Autonomía da Galiza. Así textualmente, asinado en maio do 31, é dicir, apenas un mes despois de proclamarse a Segunda República. Esa é a proposta que o nacionalismo galego confronta con outras e que será debatida xunto a esas outras na Asamblea de Concellos de Galiza pro Estatuto, a que se desenvolve aquí na Facultade de Medicina en 1932, 17 ao 19 de decembro de 1932. E logo xa consensuado outro articulado que non é no grosso o do Partido Galeguista do Seminario de Estudos Galegos de maio do 31, pero sí que en grande medida está presente o legado do anteproxecto de estatuto do Seminario de Estudos Galegos de maio do 31, no que será logo o aprobado na Asamblea de Concellos. Aquela proposta consensuada é a que tiña que terse plebiscitado a finais de 1933. Por eso digo que o 33 está cheo de grandes efemérides en clave galeguista. Aí non se plebiscita por as eleccións de novembro do 33, o plebiscito tería que ser o 17 de decembro de 1933, seguro que vos sona a data do 17 de decembro do 33, e como non se plebiscita aí, a partir de febreiro do 36 se marca a data de 28 de xuño de 1936. E o Seminario de Estudos Galegos vai ser, como digo, central no que esa aposta do nacionalismo galego, do galeguismo naquela altura xa como partido galeguista, nesa loita polo Estatuto de Autonomía, sendo como foi o seminario o que dá lugar a aquela primeira proposta do nacionalismo galego de Estatuto de Autonomía. Deixo aquí a intervención, agardando terme cinxido a ese tempo que a maiores se me prestou. Obrigado. Exactamente. Pois nada, moitas grazas, Uxío. Estou vendo aquí na videoconferencia a ver se hai algunha man erguida. De momento non a vin. Estades en tempo de facelo, tanto os que estades aquí físicamente como as que estades na casa. Pois entón, se vos parece, como vimos así un poquiño... Sí, agora sí. Persoa que non a vexo, Carlos. Hola. Sí. Hola, sí. Sí, podes intervir, sí. Ah, hola. Son agora. Escóitasme? Sí, sí. Ah, vale. Bueno, primeiro saudar ao profesor Diego Ezequiel, antigo compañeiro de facultade. Moitísimas gracias pola súa comparecencia. Bueno, a mí quedou un pelín en saber realmente que sucede co seminario unha vez se produce un golpe de Estado en xullo do 36. Esa sería a miña pregunta, para ser un pouco. Grazas. Sí. Pode repetir, por favor? Non sei como te chamas para dirixirnos a ti. Sí, Juan Carlos Lago. Xoan Carlos, pois se che entendemos perfecto, se non igual podíamos probar co chat, non? Vale, bueno, Probamos aquí sí. repitas, por favor. Sí, a miña pregunta é corta. Gustaríame saber, porque se me quedou un poquiño curto de tempo, que sucede se se produce o levantamento de xullo do 36 co Seminario de Estudos Galegos? Penso que entendín. Moitas grazas, Xan Carlos, que por certo, me parece que comentabas que coincidíramos no seu día na facultade, non? Correcto, sí. Sí bueno, pois un placer, eh? Igualmente. Encontrarnos, é unha aperta grande. Pois, decir o seguinte, se non entendín mal, preguntas polas consecuencias do golpe militar do 36 en relación ao Seminario de Estudos Galegos, verdade? Exacto. De acordo, grazas. Obrigado. O golpe militar do 18 de xullo do 36 o que fai é que salte todo literalmente polos aires, que se estaba ou se estivera a construir ao longo, para o caso que nos ocupa, do primeiro terzo do século pasado e fundamentalmente para o caso do Seminario de Estudos Galegos desde 1923. O 15 de xullo, apenas 3 días antes de 1936, unha delegación galega en clave nacional fai unha presentación do Estatuto de Autonomía a Martínez Barrio, presidente das Cortes Republicanas, co que iso podía implicar, que viña a ser que houbera un debate parlamentario en Madrid, no Congreso dos Deputados, para que unha vez maioritariamente refrendado o Estatuto, se así fora no Parlamento, puidéramos contar cun Parlamento galego, cun Executivo galego e seguramente co Seminario de Estudos Galegos pois acabara tendo un recoñecemento oficial por parte dun novo e primeiro goberno galego, probablemente dito, contando cunha serie de fondos que puidera tamén garantir que as súas pesquisas, os seus grupos de traballo e de investigación puideran desenvolver sin tantas penurias toda a labor, todo o labor que viñan desenvolvendo até ese momento. Nada diso vai suceder a partir do 18 de xullo do 36, nin hai Parlamento galego, nin hai Executivo galego, nin se chega naturalmente previamente a debatir o Estatuto de Autonomía no Parlamento español, no Congreso dos Deputados. E naturalmente o Seminario de Estudos Galegos, sendo como era a institución maior científica do galeguismo naquela altura, do nacionalismo galego naquela altura, vai efectivamente ser primeiro saqueada en Compostela, onde tiña sede, non a referín anteriormente, en Fonseca concretamente, un pequeno espazo cedido pola Universidade de Compostela grazas a esos catedráticos que facían parte do seminario asumindo a presidencia, conseguindo aquel espazo, bueno, pois vai ser un espazo que gradualmente non só vai servir para as reunións do seminario a nivel nacional ou incluso de grupos de traballo, sino tamén para ir creando un museo nacional que cos anos acabaría sendo o Museo do Pobo Galego a partir de 1977 até os nosos días. O Museo do Pobo Galego, podemos decir clarísimamente, herda o espírito do que foi o Seminario de Estudos Galegos no seu día. Non en van, Antonio Fraguas ou Xocas efectivamente estiveron asumindo as presidencias primeiras do propio Museo do Pobo Galego e participando da Xunta Reitora e da organización xunto a unha nova xeración de estudosos e de estudosas que darían lugar, como digo, no ano 77 e, como sabedes, ao Museo do Pobo Galego. E que sucede? Que o Seminario de Estudos Galegos no ano 36, saqueadas as súas instalacións e boa parte dos seus membros represaliados, os que non foron asasinados foron encarcerados e os que non, moi maioritariamente, pois se non acabaron no exilio, acabarían efectivamente sendo depostos das súas responsabilidades, por exemplo, no ámbito educativo, boa parte do profesorado desa nova xeración a que pertencía Luis Tobío, o caso de Fraguas, o caso de Filgueira Valverde ou de Bouza Brey, eran docentes, e os que non, por exemplo, o caso de Bouza Brey sería xuiz, pero os que eran docentes, todos e cada un deles, quitado moi poucas excepcións, foron efectivamente, diríamos, purgados do ámbito educativo. E suma e sigue. Quero pensar, por exemplo, en García Paz, secretario Sebastián García Paz, secretario do Seminario de Estudos Galegos a nivel nacional, ao longo de varias presidencias, pero en todo caso é o primeiro secretario, xa cando Cotarelo Valledor ou Cabeza de León son presidentes, que acabaría en Puerto Rico como catedrático, por poñer un caso, e sería moi importante para os estudos arqueolóxicos portorricenses, non? De tal modo que o Seminario de Estudos Galegos acaba esfarelado e logo crearíase sobre aquela documentación que sería salvaguardada por Xesús Carro, no 1944 unha institución que forma parte do que é a dictadura franquista en orixe, e me estou a referir do Instituto Padre Sarmiento de Estudios Gallegos, que fai parte a súa vez do CSIC. O CSIC, nos guste ou non nos guste, afortunadamente, a partir do final da dictadura pasou a ser outra cousa ata os nosos días, é unha magnífica institución, pero nace como creación institucional no marco da dictadura franquista. E no ano 44, dentro desas primeiras institucións que se van creando en varios territorios para o caso galego, vinculado a ese recén nacido Centro de Investigacións Científicas, o CSIC, pois nacerá efectivamente ese Instituto Padre Sarmiento de Estudios Gallegos. Todo o fondo histórico do Seminario de Estudios Galegos está aí, e o Seminario de Estudios Galegos, estricto senso, deixa de existir. Formalmente, hai quen o ve existindo até 1944, eu non o vexo en absoluto así, e é que o Seminario de Estudios Galegos non ten expresión pública nin de ningunha índole, no ano 37, no 38, no 39, de ningunha maneira. No propio 36, igual que o propio Partido Galeguista aquí na terra, logo en todo caso en Barcelona, Valencia, etcétera, ou en Valencia, Barcelona, incluso previamente en Madrid, pois vai a ter arredor de Castelao presencia, e logo na clandestinidade incluso a partir do 43 aproximadamente. Pero a realidade é que o resto de institucións quedan absolutamente en clave nacional galega desaparecidas, e con estas o Seminario de Estudios Galegos. Non sei, Xan Carlos, si con isto respondo á pregunta. Perfecto, sí, moitísimas grazas, unha aperta. Moitas grazas, unha aperta moi grande. A pregunta entre o público aquí presente, entón. Total. Sí. Claro. Eu penso que antes de nada aí hai que ter presente dúas cuestións. Digamos dous enfoques. Por unha banda, o que fas ti, moi acertadamente, e unha reflexión moi interesante, como o nacionalismo galego, o galeguismo naquela altura, a partir de setembro do 23 e diante do golpe militar de Primo de Rivera, <coughs> intenta sobrevivir, vendo como se desenvolve a dictadura e ata onde chega, etcétera, que non ten en absoluto a dimensión que logo terá o golpe militar e a dictadura franquista, pero que en todo caso a primeira hora non se sabía. A que acabaría dando lugar aquel golpe militar e aquela dictadura, pero que en todo caso ese é un enfoque e logo está a necesidade que ten Primo de Rivera e a súa dictadura, o directorio, o que é a Unión Patriótica, unha vez se crea e se vai articulando, de penetrar territorial e socialmente naqueles lugares, para o caso que nos ocupa, naqueles países, o caso galego, eles dirán territorios, regiones, etcétera, que teñen unha especial singularidade e onde intelixentemente intentan a priori, por lo menos a primeira hora, non confrontar directamente con as singularidades dese territorio. Iso é o que fai que Primo de Rivera, de inicio, fale de que o seu paso adiante ven a significar a rexeneración política de España, porque hai unha realidade caduca derivada do turnismo, o caciquismo, etcétera. Entón, eso por unha banda, claro, iso a priori contentaría todo a unha maioría social azoutada polo caciquismo, polo que era efectivamente a decadencia política, entre aspas, da España daquela altura primeiro. Segundo, a nivel territorial fai guiños diversos, e para o caso galego en particular, igual que o vasco e a catalán, fala de como se vai <coughs> a tolerar o emprego do galego, do vasco e do catalán en actos públicos, incluso como se vai fomentar, incluso fai algunha referencia a cuestión así moi tímidamente, pero a fai en relación á cuestión escolar, etcétera. E todo eso, ademais, acompañado de intentar cooptar a referencias, para o caso que nos ocupa, do galeguismo. Aí é cando Lousada Diéguez pasa a ser deputado a nivel provincial, vinculado xustamente ao que ese novo tempo histórico, non presidido por Primo de Rivera no ámbito político español, todo hai que dicilo. Tan pronto, pasado uns meses, se dá conta de que aquilo é máis do mesmo, dá un paso atrás Lousada e di isto non ten nada que ver co que somos nós, co noso ideario político, por moito que Lousada dentro das Irmandades representara, igual que outros, pois o que era o sector máis conservador, non?, desde a perspectiva social, etcétera, ante todo era un nacionalista galego e ve que aquilo que presentaba e que representaba Primo de Rivera, a Unión Patriótica despois, etcétera, con Primo de Rivera non tiña a ver co que era efectivamente a súa dinámica política. Entón, volvendo ao primeiro enfoque, hai que dicir que as Irmandades da Fala foran capaces desde o 16 ao 23 de darlle unha proxección a nivel nacional en grande medida a todo un sentir, como ti ben refires, Marcos, que estaba presente identitariamente, é dicir, o sentir de adhesión a algo que se chama Galiza, definido da maneira que for, pero en todo caso ese sentimento de identidade o modelan desde as Irmandades da Fala, dando lugar, por exemplo, aquí en Compostela, na segunda asamblea, a un Día da Patria Galega, un Día de Galiza, Día da Nación Galega, Día da Patria Galega, <coughs> que a partir do ano 20 se vai celebrar. E se celebra do 20 ao 23 e xa non se volve a celebrar a escala nacional da das Irmandades da Fala, etcétera, até o que será o xantar da Barxa de 1930. Entón, entre medias, que fan as Irmandades da Fala nese sentido, no marco da dictadura de Primo de Rivera? Pois actos, en vez de ámbito nacional, pois de ámbito local, moitos deles sometidos á vixiancia policial, de corto radio, exhibindo bandeiras galegas, poñendo en balcóns bandeiras, e seguirán efectivamente en cantidad de medios de comunicación que había na Galiza daquela altura. Había unha riqueza mediática brutal desde finais do XIX, pero segundo avanzan os anos e as décadas até o final do tempo republicano, en territorio, digamos, peninsular, porque a República seguirá existindo no exilio, hai que dicilo tamén, irán medrando cantidad de medios de comunicación. E a partir de aí, o galeguismo non só está presente, senón que difunde o seu ideario e arenga, digamos, ata donde lle deixan, porque moitas das veces os textos, como na nosa terra, serán xustamente censurados, non?, pola autoridade militar. E garda relación co que estás a comentar. Por iso, nin a bandeira desaparece, nin os símbolos, digamos, definitorios que conseguiu ir espallando e normalizando as Irmandades da Fala desde o primeiro momento, desapareceron, ni moito menos. E incluso hai ese momento previo, a partir do 23, que Primo de Rivera intenta presentarse non precisamente belixerante a cuestión, diríamos nós hoxe nacional, pero el diría rexional ou rexionalista galega naquela altura, non? Queda máis ou menos respondido, sí. Pois moitas grazas, agora sí rematamos porque xa temos que darlle paso ao seguinte relatorio. Moitísimas grazas de novo, Uxío, e ata sempre.